Ola de novo, moi boas e benvidos todos e todas outra vez aquí. Hoxe esperteime especialmente motivado e ilusionado por facer un novo xogo para incorporar aos recantos da aula cando voltemos xa por fin ao cole. Elaboreino e fíxeno e aquí está, e agora vos lo vou amosar, pero pensei que sería interesante incluso facer un vídeo explicando como elaborei, por xe o queredes elaborar vos nas vosas casas, que únicamente vades necesitar unha cartulina ou un folio e un lápis, un rotulador ou un bolígrafo, nada máis que iso, e este sería o xogo e penso que vai ser moi interesante. Trátase dun xogo moi coñecido, bueno, dunha versión dun xogo moi coñecido, no que teremos tarxetiñas con diferentes letras e puntos na esquina de abaixo que valerá cada unha destas letras. Con estas letras formaremos diferentes palabras e para calcular os puntos que conseguemos con cada unha desas palabras, o que teremos que facer será sumar estes numeriños de abaixo. Entón, antes de xogar, por que non volvemos un pouco para atrás no tempo e vedes como realicei para que o podades realizar tamén vos na casa e ter unha forma máis de entreterse e pasar mellor en familia esta corentena. Pois imos rebobinar. O primeiro que imos facer vai ser escribir nunha cartolina ou nun folio o abecedario. Eu vou empregar unhas cartolinas porque quero que dure un pouquiño máis. Bueno, ao ser máis gordiño, pois van aguantar un pouquiño máis, pero, como digo, poderíanse realizar tamén en folios. E cun rotulador, pero tamén valería cun lápiz, cun bolígrafo. Vou escribir o abecedario. Cantas veces imos escribir o abecedario para xogar? Bueno, isto vai depender do número de persoas que vayan xogar, pero para xogar unhas 3 persoas penso que abondaría con escribir o abecedario 3 veces. Así teríamos todas as letras, pois 3 veces repetidas cada unha delas. Se queremos, podemos escribir as vogais unha ou dúas ou 3 veces máis, para ter un pouquinho máis de variedade de vogais, que son as letras que máis a miúdo aparecen ao escribir diferentes palabras. E como imos facer estas letras? Ben, imos escribir estas letras nunha cartolina e imos deixar un huequiño entre elas, de xeito que logo podamos recortar as tarxetiñas, os cadradiños, con cada unha das letras. Para isto temos dúas formas de facelo. Unha delas é a ollo, calculando non facelas moi xuntiñas, pero se non quedan exactamente logo os cadradiños do mesmo tamaño, non vos preocupedes, porque é un xogo e vai ser divertido igualmente, estea perfectamente medido ou non estea medido. Eu, de feito, vou non facer a ollo. Se o queredes facer máis perfecto, pois podedes pedir unha axudiña a un maior e que vos falla cunha regra, pois primeiro os cadradiños e logo xa os enchedes vos con cada unha das letras. Unha letra por cadradiño. Pero, como digo, non sería necesario. Eu vou non facer a ollo. Alá vamos. E así xa temos o abecedario escrito 3 veces. Agora o que vou facer vai ser escribir as vogais, como dixen, unha ou dúas veces máis, para ter máis variedade de letras. Penso que así abondaría. Agora que temos escritas todas as letras do noso abecedario, o que imos facer vai ser recortar os cadradiños. Máis ou menos o tamaño que ten que dar un cadradiño será este que vou facer eu aquí. Vale, non terían por que quedar perfectos, nin todos iguais. Se quedan todos iguais, pois mellor, máis cómodo para gardalo e tal. Pero non sería necesario, así que non vos preocupedes. E probadiso é que eu fixeno a ollo e non vai haber problema para xogar. Deste tamaño máis ou menos recordaríamos todos os cadradiños. Podemos facelo así, unha liña recta e logo cortar para que non sexa máis cómodo. É o que vou facer eu. Seguimos. Agora xa temos todas as letras recortadas. Chega o momento de poñer nunha das esquinas de cada unha das letras un numeriño. Poñeríamolo aquí ou aquí abaixo. Este numeriño vai ser o punto, os puntos que van valer cada unha desas letras.
Para que se van a empregar estos puntos? Pois moi ben, se a min me tocan unhas cantas letras e con esas letras son capaz de formar a palabra, eu que sei, cole, pois os puntos que valerá esa palabra será a suma da puntuación de cada unha das letras. É dicir, terei que sumar os puntos que aparecen na letra C, os puntos que aparecen na letra O, os puntos que aparecen na letra L e os puntos que aparecen, por último, na letra E. Por iso, debemos poñer sempre números que non sexan moi elevados. Eu vos propoño poñer números do 1 ao 4. Podedes coller todas as tarxetiñas e poñerlle números ao chou, do 1 ao 4, ou podedes facer como vou facer eu. Eu vos recomendo a vos que o fagades a voleo, pero eu, como quero que quede o mellor posible, porque o xogo vai quedar no recanto das linguas, aínda que tamén podría quedar no recanto das mates, porque traballaremos un pouquiño de todo, pois voulle poñer a puntuación máis baixa, un 1, as letras que resulte máis sinxelo colocar, que normalmente van ser as vogais. Por lo tanto, as vogais colocareille un número baixiño, o 1. Polo contrario, as letras que máis complicadas resulten de colocar, que eu penso que son o B, o V e o H, letras que son difíciles, voulle poñer a puntuación máis alta, que vai ser un 4. E logo, o 2 e o 3 deixeino para as letras restantes, así un pouquiño tamén a voleo. Pois chega o momento logo de colocar estes números nas tarxetas. Imos aló. Xa rematei de poñerlle puntos a cada unha das letras. Como vedes, fun facendo 4 montonciños, clasificándoas por 1, 2, 3 e 4 puntos. Agora xa estamos listos para xogar. O primeiro que imos facer é poñer do revés cada unha das tarxetiñas e repartir. Podemos botar tantas rondas como que iramos. Pero, por exemplo, nesta primeira ronda vamos repartir, poñéndonos de acordo, 10 tarxetas para cada un. 10 para min, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Unha decena. E unha decena tamén para ti. Sen mirar, 1, 2, 3, 4, 5... 6, 7, 8, 9 e 10. Outra decena. E agora, sen que o rival me vexa, imos ver as letras que teño eu. Eu teño unha E, un F, unha letra P, o U, teño tamén o Q, letra E, letra S, ui, letra I, letra E e a letra X. Pois a ver que podo facer eu por aquí. Anda, mira. Que ben me ven, ademais, co proxecto dos animais, mira. Podo facer a palabra... Que palabra esta? Peixe. A palabra peixe. Pois logo amoso ya ao meu rival, poño no centro. Eu teño peixe. Nesta rolda... Eu fixen 2 puntos, 1 punto, vou anotando aquí para sumar, 1 punto, 4 puntos e outro punto máis. Entón, 2 máis 1, 3, máis 1, 4, máis outras 4, son 8 e 1 máis 9. Eu fixen 9 puntos. Cantos fixaches ti?